boa tarde. En primeiro lugar, temos que agradecer e manifestar o noso agradecimento por ter vencido todos os obstáculos para poder estar hoxe aquí, especialmente aquelas delegacións que vides de lugares máis lonxanos e coas dificultades máis multiplicadas, non só pola lonxanía, sino tamén pola situación pandémica. E obrigados en especial por participar con nós nas sesións previas ou nas mesmas sesións do noso 8º Congreso, de que pudéramos ter as análises e os debates que fagan aprofundar a solidaridade entre as nosas organizacións para facer un traballo conxunto máis intenso de cara ao futuro, pero tamén sirva este seminario, esta xornada de reencontro presencial, pero tamén para conseguir reafirmar a importancia que ten o sindicalismo nun momento tan histórico, de era, efectivamente, necesaria esa defensa do traballo frente á ofensiva do capital. Por esa razón, o título deste seminario consideramos oportuno tivera ese chamado a defensa do traballo na era do COVID, precisamente para facermos que o sindicalismo combativo nos centros de traballo e na sociedade volva a ter unha manifestación intensa como maneira fundamental para garantir dereitos, para garantir o benestar das maiorías sociais, pero tamén para que o dereito da autodeterminación, para que a soberanía dos povos e das nacións sexa unha realidade, porque hoxe máis que nunca necesitamos paz, xustiza, solidaridade, cooperación e igualdade. A crise sanitaria derivou nunha crise económica e social sen fronteiras, pero ben é certo que non afectando por igual nin a todas as clases sociais nin a todos os países. Nun momento no que a pandemia, ademais, demostrou a incapacidade do capitalismo para dar solución á humanidade, porque sigue predominando o interese económico, privado, se mercantilizou a vida humana e precisamente a prioridade da economía frente ás persoas foi unha realidade. A desprotección de toda a sociedade, de amplos sectores da sociedade, foi unha evidencia. Como tamén demostra a pandemia que a globalización, que a deslocalización a nivel mundial dos procesos productivos, da produción de bens e de servizos e a dependencia dos estados, das empresas privadas, pon en risco, sigue poñendo en risco a seguridade de toda a poboación, porque fai imposible acceder a eses bens e a eses servizos, especialmente os sanitarios, en momentos tan determinantes da humanidade como os que estamos vivindo. A economía mundial sigue dominada polo imperialismo e por unhas relacións baseadas nesa avariciosa carreira do capital de aumentar a marxen de beneficios, competindo desenfrenadamente polas materias primas e os mercados, pero intensificando a destrucción do medio ambiente e aumentando atencións agresivas contra os países que non se someten a este deseño. Temos, ademais, como sobre as consecuencias, sobre as feridas abertas da crise financiera do 2008, sigue concentrándose en menos territorios, en menos poboación a riqueza do mundo, dai que só o 1% da poboación mundial concentre o 47% da riqueza do mundo. E a pandemia acelerou tamén as transformacións que se estaban a producir na economía e no traballo, pero desgraciadamente, realistamente, na dirección de manter a hexemonía do capital, necesitado de abrir novos mercados, de impoñer todo tipo de mudanzas no modelo productivo, e valéndose, para isto sí, unha vez máis, de millonarios, multimillonarios recursos públicos que os estados poñen ao seu servizo e que están a causar importantes medidas
de endebedamento público e de recortes para as maiorías sociais, aumentando e acelerando ese proceso xeralizado de empobrecimento. A chamada digitalización dos procesos productivos e a descarbonización está sendo e unha auténtica amenaza para a sociedade e para a maioría social. É unha amenaza económica, unha amenaza industrial para o conxunto da clase traballadora, pero tamén para garantizar un desenvolvimento soberano dos povos e das nacións do mundo. Ben, é verdade, e tamén o temos que dicir, que o impacto da digitalización e da descarbonización non está predeterminado, pero sí é certo que está, igual que os avances tecnolóxicos, totalmente determinados, porque responde a unha forte aplicación de políticas neoliberais, non son neutrais, nin van, nin están postas ao servizo do desenvolvemento económico e social digno dos povos, como o noso povo, pero como calquer povo do mundo. Como tampouco está pensado para favorecer e millorar o benestar do conxunto da clase traballadora, en reducir a xornada de traballo, en aumentar a distribución da riqueza ou en repartir o traballo. Os avances tecnolóxicos e a digitalización da economía están acelerando ese crítico proceso de valorización do capital frente ao traballo e provocando, ademais, preocupantes polos de desenvolvemento moi localizados xeográficamente en determinados lugares do mundo, donde se concentra o investimento tecnolóxico e donde o rendimento deste obtén o seu beneficio e donde, precisamente, se vai desvalorizando o traballo a través de reformas laborais, de reformas sociais, de reformas da negociación colectiva, vaise xenerando un desemprego cada vez máis estructural, unha individualización das relacións laborais, precariedade, baixos salarios, discriminacións de xénero e emigración. Emigración tan presente no pasado, pero tan presente tamén no noso actual momento en Galiza. A crise dos microchips, como se comentaba aquí, ou a crise do gas, que se nos conta como se fora algo absolutamente sobrenatural, responde precisamente a esta loita despiadada do capital, donde precisamente o conxunto da clase traballadora e o que representamos o mundo do traballo somos as súas vítimas. Así, quen controla, quen monopoliza os avances tecnolóxicos, exporta, ademais, de forma agresiva a outros territorios as súas aplicacións, acentúa as tendencias e os perigos a deslocalización e a fragmentación dos procesos productivos en lugares donde cada vez máis as condicións de vida, as condicións de traballo son máis baixas, son piores, e donde a sobreexplotación e a esclavitude convírtese nunha realidade cada vez máis presente. Competimos polos baixos salarios e por quen é máis esclavo. Comprobamos como de forma máis ou menos expresa e descarada se van producindo estas nefastas consecuencias e donde precisamente non hai sector económico hoxe a salvo destes procesos de digitalización presentados no Estado español como se foran fenómenos que nos colocan na superación do capitalismo e nos colocan no paraíso terrenal, cando en verdade, como dicimos, está se convertindo nun elemento da nova forma de explotación que o capital presenta para o conxunto non só da clase traballadora, sino para o conxunto das maiorías sociais. Estamos nun mundo con recursos enerxéticos e naturais limitados e finitos, sendo urxente que a acción do ser humano deixe de convertirse nunha deterioración do medio ambiente e unha destrución irreversible do mundo. Pero as chamadas descarbonización, a chamada transición enerxética, aquí, polo menos, é un proceso de demolición. Non existe transición e para nada está sendo nin xusta territorialmente nin socialmente. Polo menos en Galiza, a realidade é que se pretende seguir expoliando nosos recursos enerxéticos, reimplantando un modelo que sigue estando exclusivamente a servizo das grandes eléctricas e de
sectores do capital que ven unha oportunidade de especulación cos chamados fondos verdes e enerxías renovables, donde os gobernos limítanse exclusivamente a financiar e a permitir os marcos legais que fan posible que redondeen a súa conta de resultados as grandes eléctricas neste proceso, como nos dicimos aquí, fan o seu lavado verde, cambian e sustitúen unha fonte de producción carbonizada da economía do petróleo a unha descarbonizada, pero a fin de contas, sin asumir ningún tipo de responsabilidade social do que teñen provocado, nin ninguna intención, tampouco, de que a enerxía cambie de mans para que revirta no conxunto da sociedade. Por lo tanto, a transición enerxética non busca rematar co espolio dos recursos enerxéticos, nin coa ditadura das eléctricas, que acumulan cada día máis ganancias por eses altos precios da enerxía, e por riba, causando pobreza enerxética, pero tamén impedindo un desenvolvimento da actividade económica industrial mínimamente digno e a xeración de postos de traballo. Seguimos sen poder decidir sobre a enerxía, sobre a súa produción, sobre o servizo social, porque nos entendemos que a enerxía non é un ben de consumo calquera, é un ben de primeira necesidade donde a intervención pública é fundamental para garantir o dereito universal a unha vida digna e a un posto de traballo digno. Por lo tanto, estamos nunha nova ofensiva do capital contra o traballo, porque, ainda que o capitalismo está en crise, transforma, mútase en novas formas de existir, pero hai unha realidade inevitable que é a nosa gran fortaleza na desgraza, que é que, precisamente, a forza do traballo humano sigue sendo o factor imprescindible e decisivo para a creación de riqueza e para que obteñan beneficios, aínda que sea a base da explotación de clase que fai a povos e a clase traballadora. O aumento do investimento no capital frente ao traballo reflítese e demostra como caen as rendas salariais nos produtos interiores brutos, xéranse grandes endebedamentos públicos que se tornan en importantes políticas de recorte para as maiorías sociais. As decisións políticas que se toman para afrontar esta situación inspíranse nos principios neoliberais ou ultraneoliberais, pero a fin e ao cabo neoliberais, aumentando a repercusión dese baixo crecimento e a desaceleración da economía, mantendo a tasa de ganancia no capital, buscando precisamente ese empeoramento permanente para o mundo do traballo, sobreexplotando a clase traballadora, desmantelando sistemas públicos de pensións, nunha lógica de baixos salarios e provocando retrocesos importantes nas condicións de vida. A inseguridade e a inestabilidade laboral permanente, as longas xornadas de traballo, as escasas cotizacións á Seguridade Social e ao que se suman, como dicíamos en Galiza, procesos de auténtica desertización industrial e social e de peches auténticos de comarcas enteiras. E non nos enganemos, o modelo ideal dun capitalismo que necesita facer isto para manterse e reproducirse. E nesta realidade nos temos moi claro que tampouco non podemos pasar por alto que o ataque que significa para o movimento obreiro, para debilitar as loitas contra este deseño, ten tamén un elemento que canto menos nós debemos de clarificar, nós temos-lo clarificado para poder actuar con mellor acerto na loita social e na loita popular, que é o problema, o gran problema que significa esa lacra chamada do diálogo social, que ademais de forma compulsiva e fanática, nos últimos tempos, se ten instaurado no mundo sindical, non só no Estado español, sino tamén noutros territorios. No Estado español, ademais, ten unha estarse revalorizando de forma escandalosa por parte do goberno actual como maneira, como pretende o diálogo social, que é impedir a resposta social, desmobilizar, disminuir a conflictividade, pero ten un valor engadido que é xustificar os incumplimentos
que o goberno está a facer do seu programa de goberno e agachar a súa debilidade frente a patronal. O sindicalismo español ten con isto demostrado que renuncia de toda vez a calquer intento de dar unha batalla política, ideolóxica e social frente ao deseño que o capital ten feito e para promover un cambio real de políticas para poder vivir cun mínimo de dignidade. Nós temos moi claro que o peor que lle pode pasar ao sindicalismo que nos representamos é precisamente sustituir o diálogo social, a conciliación e o pacto en lugar de fomentar o conflito. Sustituir conflito por pacto social entendemos que é a maneira de garantir que o capital avance. E, ademais, preocúpanos tamén que se non somos o sindicalismo de clase que representamos moitas das organizacións que estamos aquí, ou todas as que estamos aquí e moitas máis que existen, temos o risco non só de que avance o capital, sino que tamén, inevitablemente, e de forma espontánea, haberá resposta social. E a resposta social que inevitablemente está dando os paus do capital está aproveitando o fascismo para poder canalizar e, polo tanto, orientar a explotación de clase nun sentido contrario precisamente á emancipación e á liberdade e ao fin da explotación de clase e, polo tanto, máis necesidade que nunca ao perigo de que facer políticas neoliberais que tanto dano social provocan, máis cando fai a esquerda, e máis nun Estado español que o fai aderezado dunha defensa ultranza da unidade de España, convírtese na auténtica pólvora para que o fascismo poida reproducirse, polo tanto, un chamamento e unha necesidade a que o sindicalismo xogue o papel de clase combativo que sempre xogamos. Eso sí, nos sempre dicimos que temos que saber combinar oportunamente a formulación de propostas e alternativas e a mobilización e a loita e a organización como maneira de leválo adiante. Na CIGA non somos anticapitalistas, somos socialistas. Por lo tanto, nós non somos anti-nada, porque nós somos capaces de ter unha alternativa propia coa que estamos dispostos precisamente a confrontala na rúa, nos centros de traballo, pero tamén, como dicíamos onte, na confrontación política e ideolóxica. En calquer caso, nós tamén queremos que é un momento no que o sindicalismo temos a obriga de facer ver á clase traballadora que máis alá dos intereses inmediatos que temos como clase traballadora para afrontar esta dura realidad, o sindicalismo tamén ten obxectivos estratégicos. Nós témolos, que é precisamente camiñar, organizar, loitar por unha Galiza ceibe e sin explotación, por unha Galiza ceibe e socialista. Entendemos que a mellor maneira de contribuir desta forma ao internacionalismo proletario e á causa dese mundo sin explotación que todos pretendemos e buscamos. Moito obrigado e aquí poñemos fin a este seminario á espera de que mañá o Congreso poida ser tamén do vosso agrado e poidamos tamén coa vosa presencia facer máis forte as achegas e o apoio solidario necesario que necesitamos neste momento para facer esa defensa do mundo do traballo que queremos. Moito obrigado.